Hola, boas tardes a todas e a todos. Empezamos ahora esta sesión. A concelleira do Partido Popular, Dalia García Couso, non vai asistir. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do martes 11 de marzo de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior. Son dúas actas, a acta do Pleno de 4 de febreiro de 2025 e a acta do Pleno de 27 de febreiro de 2025. Algo que comentar sobre a acta? As dúas actas, perdón. Nada. Por lo tanto, procedemos á votación das dúas en conxunto ou por separado? Mellor por separado. Mellor por separado. Con relación á primeira acta, votos a favor? Con relación á segunda acta, votos a favor? Perdón. Si, ela pode votar, non? Pode votar igualmente. Perfectamente, eres concelleira en calquer caso. Bueno, pois, repetimos a votación. Con respecto á primeira acta, votos a favor? Por unanimidade. Con respecto á segunda acta, votos a favor? Por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a dación de conta das resolucións da Alcaldía número 132/2025 do 28 de febreiro de 2025 e a resolución da Alcaldía número 135/2025 do 3 de marzo de 2025. O que se propón ao Pleno é darse por enterados da resolución da Alcaldía 132/2025 dictada ao 28 de febreiro de 2025 e da corrección de erros realizada mediante resolución da Alcaldía 135/2025 dictada ao 3 de marzo de 2025 e transcrita na parte expositiva da proposta. A dación de contas. Unha dación de contas. Na dación de contas non existe debate, simplemente é poñer en conta. Home, non a dación. Vamos a ver. Non, unha cousa é fiscalizar o votable. E outra cousa diferente é unha dación de contas que non ten nada que ver, é simplemente que o Pleno se dé por enterado. É dicir, non. Vamos a ver, mira, as dacións de conta, a ver se estou equivocado, é simplemente que se dá conocemento ao Pleno das resolucións, neste caso, da Alcaldía, pero son resolucións da Alcaldía, non creo que teñan ningún tipo de debate, a menos que foran ilegales. Bueno, en calquer caso, pero sin que sirva de precedente, porque as dacións, insisto, son as que son. Pero, bueno, en calquera caso. Xa, pero, Jairo, enténdeme, hai cuestións que son discutibles e outras que non o son. Unha dación de contas. Pero vamos a ver. É unha... Joder, estou equivocado, que pasa? Non. A dación de contas non ten por que abrirse sesión de debate. É que, vamos, é que parece... É que... Bueno, vamos a ver, como é a primeira vez que estás de portavoz, pero o que estou non facendo mal. O que vou facer agora está mal. E non debería facerme este tipo de cuestión, pero bueno, se queres facer un comentario, faino, para que non digamos que despois... Gracias. Correcto. Nada, simplemente era aclarar un pouco unhas cuestións aí da distribución das funcións. Bueno, en relación a... Vimos que había un área que é importante, que levaba Xosé Igrexas, que era a de comercio, e que agora desaparece. Bien, entón era, un poquinho por saber se esa área continuaba sendo ou estaba encoberta no outro lado, porque entendo, por exemplo, que o Comiño de Santiago, pois sí que é unha área que desaparece, pero que está englobada en turismo, pero a de comercio sí que non temos aí claro. Despois, sí que hai outra cuestión que tamén queríamos comentar, unha nova función, que é a organización da foliada, si vai ser, neste caso Carmen, que vai levar este tema, e vai levar a maiores tamén
organización de outro tipo de festexos ou simplemente vai ser esta casuística da foliada e o resto pues, vai se levar desde cultura. E, bueno, e xa por último, bueno, as funcións que había na alcaldía que se reducen, pues, bueno, saber un pouquinho a motivación, se por un exceso de carga laboral, se hai problemas en ese sentido, pues, con estas funcións que eliminan, ¿no? que personal ya de Radio Municipal, pues hai algún conflito a nivel en ese sentido co persoal, porque, bueno, consideramos que son bueno, xestión de recursos humanos que son das máis sensibles, ¿no? dentro das funcións que se levan a cabo. E, no, simplemente era eso. Que tes aquí escritas. Hai actos, hai veces que tes que ir a outros sitios, é dicir, o que fai un alcalde, basicamente, como outro calquera. Entonces, pasouselle a Carmen para equilibrar as concellarías en canto, vamos, é unha remodelación de goberno, aproveitando que houve unha dimisión previa e que houve un cambio de funcións. E, como xa había un pacto con BNG fai 2 anos, pois, bueno, simplemente retocamos o goberno porque se consideramos oportuno. É dicir, non ten nada en particular. En canto ao camiño francés, non sei ahora mesmo se está en cultura ou está en cultura, non? Está en turismo, ben. Pois estará turismo, que antes levaba o concelleiro Pereira e agora leva o Xosé. Non, son cambios mínimos. En canto, si cambian as persoas, pero non cambia o tema. Bueno, pasamos entonces ao punto número 3. O punto número 13, a aprobación se procede sobre a modificación da relación de cargos que desempeñarán en réxime de dedicación exclusiva, así como as retribucións que corresponden a cada un deles. O que se propón ao Pleno é a adopción do seguinte acordo. Primeiro, os cargos selectivos da corporación que poderán desempeñarse en réxime de dedicación exclusiva son os que de seguido se indican, coas retribucións que lle corresponden segundo se sinala na seguinte tabla. Consellería de Área Económica, dedicación exclusiva con unha retribución bruta anual de 36.048,32 euros. Consellería da Área de Política Social con unha dedicación exclusiva unha retribución bruta anual de 33.988,36 euros. E a Consellería da Área de Cultura e Deporte con unha dedicación exclusiva unha retribución bruta anual de 33.988,36 euros. As retribucións anuais sinaladas distribuiránse para a súa percepción en 14 pagas anuais iguais, correspondéndose con 12 pagas mensuais e 2 extraordinarias da mesma contía a percibir nos meses de xuño e decembro. Segundo, as retribucións anuais sinaladas revisaránse anualmente sen necesidade de novo acordo plenario adicional e con efectos do 1 de xaneiro de cada exercicio, na proporción que determinen os orzamentos xerais do Estado para as retribucións do persoal ao servizo do sector público, debendo cumprirse cos límites máximos totais que poden percibir os membros das corporacións locais fixados polas leis de orzamentos xerais do Estado de cada exercicio. Terceiro, para a aplicación do réxime de dedicación aos membros da corporación que ostenten ou sexan nomeados nos cargos referidos, estes deberán aceptar expresamente a dedicación, caso no que esta circunstancia será comunicada ao Pleno na seguinte sesión ordinaria que se celebre. No caso de non aceptarse a dedicación no prazo de 3 días hábiles desde a notificación do acordo correspondente, entenderá ser rexeitada e ao concelleiro de que se trate lle será de aplicación o réxime previsto no apartado 3 do artigo 75 da Lei 7.1985. E cuarto, publicar integralmente no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello o presente acordo. Moi ben. Ten a palabra polo Partido Popular, Jairo. Gracias. Pois, bueno, nós neste punto, pues, efectivamente, seguimos sin ter claro cal é a definición destos
destos salarios en base pues, a que se determinan. Había tres concelleiros con determinadas funcións ou pues, hai estos cambios e varían tamén as funcións e os salarios pues, en este caso continúan sendo os mesmos. Por lo tanto, pues, non sabemos en base a que se justifica un salario ou outro. Si que vemos pues, que continúa habendo unha discriminación nese sentido, ¿no? que o concelleiro, neste caso home, pois continúa a percibir unha cantidade superior ás dúas concelleiras mulleres e consideramos pues, que é unha discriminación económica importante. Nada máis que decir neste primeiro turno. Ten a palabra a portavoz do PSOE. Nada, simplemente matizar que esto ya se habló en el pleno junio-julio de hace 2 años y no hay nada más que decir, ya que en aquel momento ya se habló todo al respecto. Ten a palabra a portavoz de Benigán. Reitero o mesmo, é un debate que xa se levou a cabo fai 2 anos e que carece de sentido volver a terlo outra vez. Non hai ningún cambio cuantitativo. Estamos 3 concelleiros con dedicación exclusiva e seguimos 3 concelleiros con dedicación exclusiva. Simplemente un cambio de persoa e un cambio de áreas a levar, unha redistribución. Non teño nada máis que decir. Ten a palabra o portavoz de AMLD. Non, o mesmo, xa non vamos a repetir debates que se deron en agosto do ano 23, se explicou naquele momento por que eran estes repartos e nada máis. Bueno, vamos a ver, este efectivamente é un debate que xa se deu. A mí non me gustaría irme ao ano 2018, donde tamén había 3 dedicacións exclusivas que eran 3 mulleres e unha delas cobraba 42.862,82 e as outras 2 mulleres 30.000. É unha discriminación, ou eso chamase de unha maneira diferente. Mellor é que facían funcións distintas. Bueno, aquí xa se explicou no seu día que hai todas as persoas que teñen dedicación exclusiva teñen un posto de traballo. En un caso concreto, e debido ás áreas que levaba, pois ganaba moito menos que no seu posto de traballo. Xa explicou, é a única cuestión que está encima da mesa. Eu non lle podo pedir a unha persona que gane 20, que pase a ganar 16 e por encima este exposta en un cargo público. Está sempre como eso. Despois, nesta túa segunda intervención, pois, seguirei mirando unha serie de cuestións que traigo apuntadas. Tes a palabra outra vez. Nada, eu invito nesse sentido, xa se sabe pues, que efectivamente outros concellos podan ter retribucións diferentes, pero invito-vos a que Melide sea un exemplo nese sentido, no sentido da igualdade salarial e pues, reflexionen sobre este aspecto. Nada máis que decir. A portavoz do Benigán, ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. A ver, o tema salarial, aparte de que están definidos uns topes máximos, ¿no? Que o tope máximo está en 52.000 euros por os orçamentos xerais do Estado, o que temos aquí son como máximo, pon 104.000, que é moitísimo máis baixo que no 18, que eran 105.000, ou no 19, que superaron os 107.000, casi 108.000 euros, ¿no? Entonces, tamén había diferencias salariais. Rematouse o ano 19 con 44.707 e os concelleiras tiñan 32.000 euros cada unha. Por tanto, non vexo esas diferencias, ¿no? Que se viña facendo tradicionalmente aquí. Gracias. Bueno, pois, home, eu agora mismo que me acaba de pasar a interventora, eu ganei 6.300 euros brutos. Son o alcalde. Debería de estar preocupado. Fixerme de retencións 1.581. Eso sí, que podíamos falar de outra maneira, así que, hombre, en calquera caso. Votos a favor?
Votos en contra. Punto cuarto. Acordo se procede sobre a modificación do nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados que sexan competencia do Pleno. Neste acordo que se neste punto que se propón ao Pleno é a adopción do seguinte acordo. Primeiro, modificar o representante da corporación nos centros educativos, nomeando como representante a segunda tenente de alcalde Ana María Mosteiro Sánchez e como suplente a terceira tenente de alcalde Carmen María Liñeira Sánchez. Segundo, modificar o representante da corporación na Mancomunidade de Concellos Galegos do País Francés, nomeando como representante ao primeiro tenente de alcalde Xosé Iglesias García e como suplente a terceiro tenente de alcalde Carmen María Liñeira Sánchez. Terceiro, modificar o representante da corporación na Asociación de Municipios do Camiño de Santiago, nomeando como representante ao primeiro tenente de alcalde Xosé Iglesias García e como suplente ao alcalde Xosé Manuel Pérez Penas. Cuarto, modificar o representante da corporación no GDR Ulla Tambre Mandeo, nomeando como representante a segunda tenente de alcalde Ana María Mosteiro Sánchez e como suplente a terceira tenente de alcalde Carmen María Liñeira Sánchez. E quinto, notificar o nomeamento aos designados e aos órganos colexiados respectivos. Partido Popular. Gracias. Bueno, neste caso entendemos que é un cambio de distribución motivado pola dimisión do concelleiro do BNG e, bueno, non temos nada que decir nese sentido. Bueno, pois non agotados os turnos de palabra, pero non habendo, pasaremos a súa votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, pois hasta aquí do deseo pleno. No último punto damos por pechada esta sesión.